Bueno, pois eu vou a retomar o proxecto do que vos falaba de Milo e vos vou a contar por riba os resultados dun dos ciclos de traballo da MAP, en concreto do ano 22, no que decidimos abordar a cuestión da dimensión social do desenvolvemento nas áreas rurais. Entón, eu supoño que a todos e a todas as que estades aquí non se vos escapa que a dimensión social do desenvolvemento é un concepto complexo que engloba unha amplia variedade de variables ou de aspectos. Algúns teñen un contido claramente material e outros inmaterial, e dentro destes últimos para nos ten especial relevancia a cuestión das relacións sociais, que ademais, como xa saliu aquí antes na discusión, é digamos que era históricamente un capital básico das comunidades rurais. Ben, pois a metodoloxía de traballo, non me vou estender moito nesto, é moi parecida a que utilizamos en casi todos os ciclos da MAP. Primeiro facemos unha revisión profunda, tanto de bibliografía como da estadística disponible, que nos permitía chegarnos a un diagnóstico básico da cuestión, en este caso sobre a calidade de vida e das relacións sociais nas áreas rurais. Unha vez todo eso compilábamos en un documento que é o Position Paper, que nos servía para validar todo ese traballo realizado, e ese documento se compartía coa MAP. Era un documento de traballo básico para eles. En este caso, complementamos isto con un inquérito online, que ten unhas características un pouco especiales, porque sí que traballamos moito con inquéritos online en outras fases, pero digamos que con un alcance máis restringido. En este caso, construímos un inquérito no que incluíamos elementos de percepción da calidade de vida, dos factores que a condicionan e das relacións sociais, e o que pretendíamos era que chegara un número importante de personas residentes en espacios rurais sin ningún tipo de intención de representatividade estadística, pero que sí que o que pretendíamos era que houbera voces de cada un desos tres grandes tipos de rural que vos describiu antes Edelmiro. E, bueno, apoiándonos nos grupos de desenvolvemento rural, máis ou menos conseguimos un número que nos pareceu importante de respostas, especialmente no rural abandonado, onde é máis difícil conseguilas. Pois 50 nese caso, 35 do rural activo, 64 do rural urbano forestado, e se nos colaron 16 respostas de persoas que vivían en ámbitos urbanos, que nos deron xogo tamén para unha cousa interesante, que despois, se queredes, o comentamos. Ben, procesamos toda esa información e o devolvemos a MAP. Entón, entre o Position Paper e os resultados dese inquérito foron os elementos de discusión e de traballo que estuvemos utilizando coa MAP ao longo dese ano. Ben, cales son os condicionantes que determinamos que eran condicionantes da dimensión social? Bueno, pois, de xeito moi sintético establecemos 8. O primeiro deles, ben coñecido, xa se falou aquí, o declive demográfico que tuveron as zonas rurais a partir dos anos 70, máis menos, e un forte envellecemento. Iso a onde nos levou? Nos levou a unha situación na que o 81%, case o 82% do territorio rural pode ser definido como rural, pero en ese espacio xa solamente vive en torno a un 25% da poboación, que ademais ten unhas características de envellecemento bastante marcadas. Ben, pero, e isto enlaza moi ben co que dixo Jorge na súa intervención, no noso caso, a densidade de poboación non é un factor, ou non é o principal factor condicionante das condicións de vida, sino que é a dispersión da poboación. Temos un 6% do territorio, ou somos un 6% do territorio do Estado, pero temos o 50% das entidades de poboación, en torno a 30.000 entidades de poboación, e o 91% delas con menos de 100 habitantes. Isto que conecta moi ben co que decías ti, porque a escala municipal para poder establecer a accesibilidade dos servicios non sirve para nada. Temos que introducir outros elementos, e iso tamén fai que a accesibilidade aos servicios e a satisfacción, as dificultades relatadas do acceso aos servicios da poboación en Galicia sexa moi superior, máis do doble, que a que se dá no conxunto do Estado. Por lo tanto, o que temos é que esa situación provoca importantes deficiencias no acceso aos servicios para a poboación e tamén para as empresas.
o cual é un elemento moi importante porque está condicionando a instalación deste tipo de actividades no rural. E cando falamos de servicios, e tamén o explicitaba moi ben Jorge, non falamos únicamente de servicios públicos, falamos tamén de servicios privados, que tamén son un problema. De resultas de todo isto que temos é un crecente número de núcleos abandonados ou con moi poucos habitantes, e esa é a realidade a que nos enfrentamos. Falaba de pouca poboación e poboación envellecida. Bueno, a pesar disto, dos poucos mozos e mozas que residen nas zonas rurais, as zonas rurais continúan expulsando a día de hoxe poboación moza. Nos pode engañar un pouco se miramos os saldos, porque nos podemos encontrar con saldos positivos en moitas áreas rurais, pero que son derivados dun proceso de retorno e que están ocultando esa saída de poboación nova aínda destos espacios. Tamén é moi importante, saliu aquí, esa pérdida de vínculos comunitarios. Viñamos dunha sociedade que era eminentemente agraria, sofrimos un proceso de desagrarización moi importante, e entón iso a donde nos levou? A que todas esas institucións de participación social, moitas veces colectiva, que estaban vinculados a ese modelo de produción agraria, desapareceron por, non todas, pero moitas delas, porque deixan de ser útiles. Respondían a unha sociedade e a un modelo de produción que xa non existía. Entón, que é o que temos hoxe en día nas zonas rurais? Pois podedes ver aí que é en torno ao 12% da poboación que reside en zonas rurais ten a actividade agraria como actividade principal. É dicir, as zonas rurais xa non son contenedores de actividade agraria, son moito máis que eso. Entón, nos leva a que están integradas por colectivos, por persoas extraordinariamente diversos. Diversos en canto a súa ocupación, en canto aos vínculos que establecen co territorio. E leva a que, para que poidamos entender o que está acontecendo nestes espacios, teñamos que atender ir moito máis aló da poboación residente. Por que? Pois que temos aquí este fenómeno que é o commuting, que é todo ese fluxo de persoas que se desplazan ou que nos desplazamos todos os días desde zonas rurais a zonas urbanas a traballar. Fixadevos, de acordo co último censo, iso é o 60% da poboación galega. Traballamos en un concello diferente do que residimos. Pero iso é unha parte da ecuación. Hai máis elementos, porque tamén temos fluxos no sentido contrario. Persoas que residen en contextos urbanos e que van a desenvolver a súa actividade productiva a esos espacios rurais. E tamén temos persoas importantísimas para a sustentabilidade social e mesmo económica do territorio que utilizan que para as que o espacio rural é un lugar de segunda residencia, un lugar onde pasar os días de lecer ou os fins de semana. Se non incorporamos todos estes elementos, malmente vamos a poder entender que o que está acontecendo en estos espacios. Ben, como perciben os habitantes das zonas rurais a súa calidade de vida? Bueno, pois a poboación, isto sale da enquisa estrutural a fogares de 2019, a poboación residente en municipios rurais ten unha percepción positiva do seu nivel de vida. É lixeiramente superior, é unha escala sobre 10, e entón a valoración declarada é superior nas zonas rurales que na media galega, por suposto, nas zonas, lógicamente nas zonas urbanas. Pero a mí casi me parece máis relevante este outro dato. Tan solo un 6% dos habitantes das zonas rurais expresa unha clara insatisfacción coa súa cualidade de vida. E unha cousa curiosa que nos chamou moitísima atención, non sei se te lembras, que eran esos 16 personas que nos contestaron, que ten pouca significación estadística, obviamente, pero que contestaron ao inquérito, a pesar de ser habitantes das zonas rurais. Que creedes que contestaron? De como percibían eles a calidade de vida das zonas rurais? Esperamos que sean modelos urbanos, despois, claro, de entrada, a verdade que teño que reconocer que a mí me chocou. Teño unha percepción do que a calidade de vida que ofrecen as zonas rurais moito máis negativas que aqueles que as habitamos. Curiosamente, despois lendo bibliografía, nos encontramos que isto é algo que, incluso hai agora un traballo moi reciente en Murcia, no que atoparon exactamente o mismo. É dicir, aquí tamén temos un problema sobre como os habitantes do medio rural
perciben esa realidade e como é percibida desde fora. Eu me atrevería a facer mención un concepto que aquí os meus amigos de Toronto que lo vamos a explicar. En Canadá é unha sociedade moi de inmigración e eles falan moito de self-selection. Claro. E aquí pode haber moita self-selection. Que marchou do rural para o urbano ten a visión negativa e eu me quedo non queda algo eso. Claro, obviamente. E sobre todo que lle dá tamén máis preponderancia a servizos que mellor existen no urbano, non existen no rural, pero Eso pode ser importante, pero eu particularmente iso habría que estudiarlo máis a fondo. Pero eu tamén teño outra percepción. É dicir, todos, absolutamente todos, os habitantes do espacio urbano e do espacio rural saben perfectamente o que é un espacio urbano. Temos un coñecemento estupendo do que é iso, incluso os que residimos no rural. E ao revés? non. Pero en cambio, cando faz certas enquisas ou tal, e preguntas pola calidade de vida, curiosamente todos din que a calidade de vida é mellor no rural que no urbano. Non, é que nós nos encontramos o contrario. Os habitantes do medio urbano percibían que a calidade, declaraban que a calidade percibida que tiñan das zonas rurais era inferior a que declaraban os habitantes dos espacios rurais. Pero eso aquí porque, digamos, temos unhas cidades medio baixas, pero cando vas a entornos onde as cidades son moito máis grandes, a percepción é totalmente contraria. O último traballo que consultei, porque me quedo moita curiosidade con eso, xa te digo, é bastante reciente, referido a Murcia, e mostraba exactamente o mismo. Claro, en outros contextos, non o sei, pois porque estamos falando de contextos moi variados. Claro, ti pregúntalle a alguén de Barcelona, de Madrid... Sí, seguramente, non o sei. A tranquilidade que se respira, digamos, nas zonas urbanas, nas zonas rurais, non ten nada que ver coa zona urbana. Pode ser. A mí me parece que é un tema interesante a valorar. Vale, despois preguntamos, en esta enquisa temos información tamén sobre as relacións sociais. E entón o que víamos era que nas zonas rurais, o que mostra é que nas zonas rurais as relacións sociais o contacto habitual entre os veciños sigue sendo nas áreas rurais máis frecuente que nos núcleos urbanos, pero tamén hai unha tendencia clara a disminuir a intensidade deste contacto. Ben, recupero a idea esta do proceso de transformación da sociedade rural. E entón, que foi o que pasou nos últimos 40 ou 50 anos? Depende do lugar concreto que miremos. Pois o que pasou foi o que acontece entre esas dúas fotos. Perdemos unha sociedade moi homoxénea, como vos decía antes, densamente poboada e que tiña organizada en torno a esa actividade agraria e socialmente organizada tamén en torno a esa actividade. E hoxe en día, pois o que temos é un medio rural moi heteroxéneo, con persoas que teñen unha orixe moi diversa, con actividades económicas tamén moi diversas e, por lo tanto, con vínculos con ese lugar de residencia tamén moi distintos. Entón, como consecuencia de todo este proceso, a densidade da vida social e dos lazos comunitarios se teñen debilitado. Isto é algo que é bastante obvio. Ben, que resultados obtivemos? Estos son resultados do inquérito. Entón, primeiro elemento, a valoración global da calidade de vida percibida, moi positiva, vale? Nos tres rurales, o sea, sempre o que era percibir, en este caso, as percepcións eran un pouco maior no urbano forestal e o rural activo sempre é unha especie de ponte intermedia entre esas dúas situacións. Pero cando nos metíamos a mirar un pouquinho máis as tripas dos datos e intentábamos ver cales eran as valoracións en función de, por simplicidade, o xénero, aí xa empezábamos a encontrar diferencias. No tema do xénero, que me parece moi interesante, nos encontrábamos con que, polo xeral, en media, as mulleres valoraban máis positivamente ou tiñan unha valoración da súa calidade de vida percibida, insisto, maior, salvo que mulleres as que residían no rural abandonado. O cual nos remite a unha cuestión tamén bastante obvia, que é o reparto de roles por xénero. E en concreto a cuestión dos cuidados. Na medida en que os cuidados son maioritariamente femeninos, son responsabilidade femenina e está residindo en zonas onde os servicios públicos e privados que te poden supoñer algún alivio son inexistentes, pois lóxicamente a satisfacción que declaras é maior.
ou a satisfacción menor. E despois tamén víamos un gradiente. A satisfacción aumentaba, podemos titular isto como no es país, o rural non é pamozos, porque o que víamos era aquí un gradiente de valoración que iba aumentando a medida que se incrementaba a IDP. Vale, pero nos interesaba moito non solamente pensar, o sea, saber cal era a valoración, sino que era o que determinaba. E entón, en base a bibliografía, seleccionamos 23 variables que nos permitiron definir esa percepción individual, que se agrupaban en 3 grupos: elementos relacionados coa contorna, relacións sociais e acceso aos servicios. Bueno, pois, e isto é importante que entendades, o que estamos falando é da súa percepción individual, é dicir, por lo tanto, persoas que, como decías ti, optaban por quedar, vale? Entón, para os actuais residentes das zonas rurais, as variables relacionadas coas condicións ambientais da contorna son as que máis pesan, seguido das variables incluídas nun grupo de acceso ao emprego e servicios, e obtendo a menor relevancia as relacións sociais. Isto pode resultar un pouco sorprendente, pero se supón que aquelas persoas que optan por quedarse terán solucionada a cuestión do acceso a servicios e, sobre todo, a cuestión do emprego. Despois avanzamos un poquinho máis na análise e entón o que lles pedimos era que fixeran un exercicio de síntese no sentido de aí xa non é tanto a percepción da súa realidade, sino si quixéramos mellorar a calidade de vida que ofrecen estes espacios, sobre que variables habería que actuar. E en concreto o que lles pedíamos era que reduciran ese número de 23 variables hasta 8. Entón aquí sí que claramente as variables priorizadas é a cuestión do acceso ao emprego e, en segundo lugar, os servicios. E entre os servicios, o cual é tamén bastante lógico, por o que decíamos antes, se destaca a cuestión da mobilidade e do transporte, que é un elemento central, seguido dos servicios sanitarios e outro elemento moi importante, o acceso a vivenda. A pesar da gran cantidade de vivendas baleiras que nos encontramos cando consultamos as estadísticas básicas, como por exemplo os censos, o acceso a vivenda continúa sendo un problema importante para a viabilidade destas zonas, por diante de cuestións como, por exemplo, o acceso a internet, os servicios de atención e de atención ás persoas maiores. E aquí... O acceso a vivenda no rural. Sí. E ademais un problema moi grande. Despois vou a matizar un pouquiño isto, pero incluso lle dan máis relevancia no rural abandonado. Porque unha cousa é que exista vivenda baleira e outra cousa é que esas vivendas ten... Claro, é algo parecido co tema das iglesias, que decía. O estado de abandono, claro. Entón, realmente non existe vivenda disponible. E isto con matices porque tamén encontramos que había diferencias en función do rural. Bueno, nesto non hai grandes diferencias, bueno, se además o teño aquí, non hai grandes diferencias en canto tipo de rural, salvo para o rural abandonado, no que o acceso á vivenda supera, fixadevos, a cuestión da mobilidade de transporte. Hasta que punto pode ser determinante? Vale, estes resultados os elaboramos e nos puxemos a discutirlos coa man. E iso foi moi interesante porque nos permitiu sacar moitos matices. E había cuestións nas que había un consenso claro. Pois, por exemplo, a mellora de dimensión social no rural galego require, de entrada, fortalecer a súa base económica e as oportunidades laborais da poboación. Aquí houve moi pouca discusión. En canto aos servicios, as principais necesidades e as consecuentes recomendacións para futuras políticas se centran na mobilidade no transporte. Aquí tamén había un acordo cos resultados do inquérito relacionado con ese hábitat tan disperso e o acceso á vivenda. Volve a salir. E sale tamén nas zonas, nese rural que chamamos urbano forestal, pois porque hai determinadas áreas dese espacio onde a presión turística está a supoñer un problema moi relevante. A MAP tamén considera necesario mellorar outros servicios, como a sanidade, acceso a internet e tal, pero nun segundo grado de priorización. E con carácter transversal, se resaltan dúas cousas que tamén nos pareceron importantes. Os esquemas de provisión destes servicios nas áreas rurais non deben ou non teñen por que seguir modelos urbanos e deben incorporar a poboación, e isto ven moito relacionado co que se discutiu ao final da exposición de Delmiro, coa necesidade de involucrar a poboación na planificación das actuacións.
E despois tamén o sector público, creen que o sector público ten a obriga de garantir o acceso da poboación rural a estes servicios, pero a prestación pode ser pública ou apuntan que tamén pode ser a través da cooperación público-privada. En canto a relacións sociais, bueno, pois xa falamos antes dese proceso de desaparición de estructuras sociais e comunitarias. E entón, o que ven é a necesidade de desapareceron esas institucións vinculadas á agricultura tradicional, pois é necesario crear outras novas que permitan, é dicir, crear novos espacios de participación social. E tamén se discutiu moito sobre ese segundo punto que hai aquí, o papel da comunidade tradicional é sustituído en parte por o sector público. E entón, esa debilidade das estructuras sociais dificulta o avance cara a un dos elementos priorizados pola MAP, a cooperación e a mellora da gobernanza. O tema da gobernanza nos salir desde o primeiro ciclo. E por eso vou a volver a retomar unhos resultados do último ciclo que vos comentou algo Edelmiro e con esta foto que Edelmiro aludía a gran cantidade de mecanismos de participación. Aí tedes unha habitante media das zonas rurais, unha muller maior de 55 anos que está absolutamente abrumada por esa enorme capacidade que ten de elegir onde participar. Aí temos, eso non é exhaustivo, hai moitas máis, un montón de mecanismos desde o nivel Unión Europea, Administración Autonómica, etcétera, no que participar no diseño das políticas. Bueno, que pasa? Eu escollín esta, me vais a perdonar aquí este uso perrallero da inteligencia artificial, pero os conocimientos non me dan para máis. Pero me pareceu un bon símil. O que temos é unha mazá estupenda, moi rica, jugosa, pero cando vamos a abrir dentro hai un kiwi. Porque esa participación non é real. Ou eso é o que nos transmitiron en ese ciclo, e eu creo que é algo que podemos percibir todos. Estuvemos falando moito destos de antes, o que hai un predominio de enfoque top-down, unha ausencia, incluso no líder, me refiro no programa, que nos den dos poucos consensos, dos poucos non consensos que chegamos na MAP. Unha ausencia de mecanismos reais de participación social no diseño, na aplicación e na evaluación. E isto é moi importante. Ademais, un elemento que insistía moito a MAP é que non querían, a poboación rural non quere participar únicamente nas políticas sectoriais. Se necesita participación dunha maneira máis transversal. Preguntamos tamén como eran esas relacións sociais e lles dábamos 4 escenarios. Prácticamente non existen relacións casuais e superficiais, relacións cotidianas e de axuda mutua e relacións cotidianas de emprendimiento e proxectos conxuntos, é dicir, de máis a menos intensidade. O 92% das respostas estaban dentro destes 2 escenarios. Vale. Os escenarios extremos, desde a participación extrema ou a ausencia de participación, foron residuais. Cales eran os factores limitantes? É dicir, lles preguntamos sobre por que non participan. Pois falta de tempo e núcleos de poboación reducida. No caso do rural, con características máis urbanas, ese que está en azul, nos encontramos tamén con este peso, que isto é unha escala de 7. Falta de interese nas propias relacións sociais e conflitos de interese, o cual tamén entra dentro do normal, xa que estaríamos no rural máis diverso. Que ámbitos consideran que favorecen as relacións sociais? Bueno, pois o que está relacionado co ocio, a compartir actividades diarias, a provisión de axuda mutua en tareas laborales. Isto é especialmente importante, pois, por exemplo, podedes ver aquí que dos máis valorados, xunto co compartir actividades diarias no rural activo, e as actividades a participación en asociacións de veciños. E de novo volve a aparecer esa diferencia de sexo. Fixadevos, participación en actividades vinculadas aos centros educativos, as AMPAs. Para as mulleres, do máis importante, 4,7, dos ámbitos de relación máis importantes. Para os homes, o 3,9. E antes falábamos dos montes veciñais en Macomún, que por certo son ámbitos de relación moi valorados, pero fixadevos a diferencia tamén de participación entre homes e mulleres vinculados a ese carácter masculino que ten a figura de comuneiro.
Cales son os colectivos máis participativos, que participan máis na vida social? Pois está claro que son as mulleres, en todos os rurales. Elas son un pouco o sustento desa rede de relacións sociais con problemas, pero que existen nas zonas rurais. E outro elemento importante tamén é o escaso peso que dentro destas relacións sociais teñen os novos poboadores, e que ademais é inferior no caso dos novos poboadores que son de nacionalidade estranxeira. Aquí con un matiz, e que ten tamén, antes se falaba da cuestión do conflito, que non era moi relevante, tamén temos que entender que comparándonos con outras zonas rurais de España, o peso que ten a poboación inmigrante é moi reducida, en torno ao 3%, e iso non é unha realidade que se dá en todos os lados ou en todos os rurais. Donde se socializa? Pois nos locais de hostelería, importantísimos, os locais veciñais e os espacios públicos como os máis citados, pero tamén os lugares de traballo, as festas, tradicións e eventos religiosos, e así como unha das poucas institucións colectivas que continúan vivas e que veñen desa sociedade agraria tradicional, que son os montes veciñais en Maucomún, que son ámbitos de relación importantísimos. Xuntando dúas presentacións, o que me queda claro é que hai que montar un bar de lado da igreja. Sí, bueno, o da igrexa xa cada vez menos, non? Pero... O do bar conste que é así, o bar, o local social, que no momento en que nun núcleo de poboación non hai un lugar de reunión, o núcleo está morto. E te comentas a moita xente, pode haber xente metida nas casas, pero non sabes quen sabe. Non hai ninguna... O facer como en Escocia, as iglesias abandonadas, transformamos las pavas. Hai un tipo de local que algo xa se veu facendo desde aí, de que empezar a ser da Xunta aí casi 20 anos, que era o dos antiguas escolas unitarias, a rehabilitación para locais sociais. Aí hai un capital, porque eso sí que é moi poroso en todas as parroquias, e están abandonadas, acompañadas de antiga vivenda de mestres, entón ainda ten as posibilidades, e digamos, o custe propiedade municipal e o custe da rehabilitación, cando iniciamos un programa no 2006-2007 ponendo un tope para que se nos tirara a moto para estar, pois eran 15.000 euros por rehabilitación, e aí se que hai, bueno, necesitas, además do local social, depois alguén que... Pero son as cousas que organizan, se non son cascaróns. E o tema dos bares é que é fundamental, porque además pensade que moitas veces os bares en estos espacios non solamente un lugar de provisión de relacións sociais, sino de tal, incluso son como pequenos ultramarinos que fan un apoio moi importante para a poboación, é moi importante. Bueno, non vos quero aburrir repetindo cousas que xa dixen. Daqui o que basicamente o que nos o fundamental é que a falta de tempo e o reducido número de veciños e veciñas son elementos fundamentais para poder explicar esa pouca densidade das relacións sociais, e isto é importante. Claro, a capacidade de intervención pública aí tamén é reducida. De todas formas, a MAP indicou medidas que poden por lo menos achegar algo, a facer algún aporte a eso, e estaban todas relacionadas coa provisión de servicios que permitan disponibilizar tempo para as persoas, para as relacións sociais, o apoio a actividades culturais e deportivas e a dotación de espacios públicos que favorezan a socialización, que ademais moitas veces tamén se discutiu bastante ali. Moitos destes locales públicos precisamente non están, ou espacios públicos non están diseñados precisamente para favorecer esa socialización. E nada máis. Vou poñer aquí, porque non me acordo se o puxeches tú, Edelmiro, por se alguén lle quere tirar unha foto á dirección donde podes descargarvos todos os Fixeron un proxecto global para rural, tenemos que desproxecta. Como se non pode sair de todo, sí, claro, no, digo,
As siglas sí que me deben ser, pero debería estar definido xa o dominio. Entón, aí tedes todos os nosos traballos e os de das outras naves. É o enderezo para a MAP galega. Despois, Sí, é momentos fácil. están aí Sí. disponibles documentos. Moi ben, pois entón, David, creo que acabas ti.